¡Malditos chinos! ¡Concha! Esta televisión que compraste é unha mierda que non colle ningún canal. ¡Concha! A televisión que non colle un maldito canal. Pero que televisión? É un microondas. Non che digo que non seña un microondas, pero que non se vexa nin a primeira cadena, por el amor de Dios. Pero ti eres tonto. A primeira cadena ves en todos os lados, caralho. Ti eres tonto ou redondo? Eu serei tonto, Concha, pero polo menos teño unha estética. Non vou facer a segunda parte de Frozen. Polo menos teño unha estética. Algo aí. Let it go, let it go. Vamos a ver, Concha, pasache de ser Miss Desconjuntada 2014 a ser Miss Volantitos 2015. Pa onde vas, ese? Pa onde vas? Where you go? Pancho. Que? Estou esperando polo meu mozo. Polo? Polo meu mozo. Cale un pouco a boca, que estamos falando aquí os que nos pagan. Bueno, se queren eso, non sigan falando tranquilamente. ¿Qué tal? ¿Cómo estamos? Bienvenido, un placer. Tráigolles ahora un café. Café, ¿queres? Café. Bueno. ¿Qué me decías tú? ¿Qué me decías? Aténdeme, home, que estou esperando polo meu mozo. Ai, polo mozo, encontrache a botella de frangélico. Te la papaste toda. Pancho! Te la papaste toda. Pancho! Dios. Respétame un pouco, por favor, Estou enamorada. Ah, estás enamorada. Ah, xa sei de que foi. Cando fucho ao viaxe de Avenidor, non? Pois, condeuche ben o viaxe, trouxeche 2 toallas do hotel, 3 botijos e un mozo. Moi bien, cumple bien o viaxe, sí, señor, bien. Foi un frechazo. Berto é o amor da miña vida. Aí estou de acordo contigo, Concha, que é o amor da tua vida, o primeiro e o último. E digo, unha cousa, espera, según un sopere de cataratas, déixate, acórdate que te está dicindo Pancho, Acórdate. Pancho. Dime. Berto é un home maravilloso. Atento, cabaleiro, un señor. Dime como é Berto. Pancho. Sí. Berto é un home maravilloso. Atento, cabaleiro, un señor. Que estás falando de mí sentar ao diante? Atento, cabaleiro, un señor... Ah, vale, é feo como la madre que lo parió, ¿no? É un señor. Feo tampouco, non, que son un pouco distinto, pero teño o meu público, É un señor como a copa dun pino. Aparte, Un muerto de hambre. ten a conta chea de money. Cuidado, un notario. Oh, non entendo nada, a ver que pasa aquí. É notario. Ah, é notario, ah, vale. Normal, porque para ir contigo hai que saber dar a nota, porque senón non é fácil, É unha cousa che vou a decir, Dime. Lévate ben con el porque nos imos casar. Madre vos casar, vai a disgusto ya acabar dar a Camariñas. Co enamorado que estaba de ti, Camariñas, Dios mío, verdad? Eu? Non, o que pasa é que dou un retortijón de botar gases ou algo. E cando te casas? Cando é a celebración, Concha? No, mira, Camariña, estou preocupada. Porque pola miña despedida de solteira. Ah, tío, que te ganas de despedir de solteras como teu irmán ao final, tío, que queres a mandanga. Ti sabes perfectamente que a miña eso non me chista. Pero enrolláronse todas as miñas amigas, empeñáronse en facerma. Concha, as túas amigas en terrenas, eu todas. As túas amigas teñen 70 anos. Vada, a máis nova foi subcampeona de Europa en lanzamiento de dentadura postiza. Concha.
Pancho, creo que xa subín pa o ceo, Pancho, creo que xa subín pa o ceo. Acabo de ver Ah, un anxo. vale, Concha. O sea que en vez de facer a despedida cas amigas, vas a facer cas netas das túas amigas. Vas a ir pa a cárcel por corrupción de menores. Pero ti eres parva ou qué? Mónica está comigo na cataquese. Ay, Dios mío, palabra de Dios, te la vamos, señor. Bien, bien. Con Pancho aquí, hermano de Concha, lo que quiera, le chupo un dedo, un xeonllo, un nocello, un... ¿É pantalón ou camisa larga? Pantalón. Pantalón, muy bien. Encantada, Un placer. Creo. Bo, eu marcho. Vou buscar a torta e tamén vou á peluquería. Faltalle fai. Está loca, Púxese loca ahora mismo. Sí, a ver, Bueno, que sí. ¿qué tal entonces? Cuénteme, ¿qué tal por aí? Mira unha cousa, Pancho. A ti non che importará que fagamos a despedida de Concha aquí? Home, non, porque eu xa, ahora aproveitando que estou ao local baleiro, como non hai xente, señores, a la puta calle, venga, fuera, vamos, fuera, ala, vamos. Xa faga aquí, teña aquí un reservado perfectamente. Se non teña aí tamén un cuarto oscuro e aceites de todos os colores. Pois un reservado viríanos moi ben, Porque, mira, non lle digas nada a túa irmán, pero contratei 3 bois. Ah, por moi mal feito. 3 bois non vas a ningún lado. Os bois millor por parellas para tirar dos carros, Por qué? No, a ver. Sí, no. Ah, no, e millor vaca. Eu traería vacas que dan leite. Son bois dos que bailan. Strickers, non? Aí está. Moi simpáticos os dous, pero xa imaginaredes que á noite non vos quero ver por aquí. Por favor, señorita, que se me perda a min nunha festa de mulleres desnudas rebozadas en aceite. Que se me pierda a mí. Aparte, xe botan los mejores momentos de bamboleo. Non me lo pierdo. No, Quedades avisados, Á noite non vos quero ver por aquí. muy bien. Hasta luego, Miss Rejilla 2014. Esa fulana, digo, esa señorita, non é a primeira vez que ven algo que quere. Pancho, Dime, cabarillas. eu teño un problema, porque eu, ao estar morto, teño que vivir no tanatorio. Hai unha forza sobrenatural que me impide salir deste local. A forza natural xa estou notando eu, apártate de mí, cabarillas. Igual son os gases, perdona. Vamos facer unha cousa. Tu viche que ela dixo que quería strickers. Pa que strickers, boys. No, strickers, de que bailan strickers. Sí. Acábaseme de ocurrir un plan perfecto. Que raro. Sorpréndeme que se te ocurra un plan, Pancho. Sí. Sí, acábaseme de ocurrir un plan perfecto. Sorpréndeme que se te acaba de ocurrir un plan perfecto, Pancho. Xa pensei que non entraba, descarallo, que estaba aquí. Que non? Teñan cuidado que se está mezclando a señal, está entrando os de Serra Moura pa dentro. Moi buenas. Boas, desculpe, é aquí a despedida de solteira, verdade? Home, isto é un tanatorio. Si algo sabemos nun tanatorio é de despedidas, non? Bueno, Hai un sitio onde nos poidamos cambiar. son os strickers. Sí, son estes. Foron ao barato tamén de todo, Espera un momento que vou coller a chave, vou coller a chave. Momento, teño aquí un sitio para que se cambien os strickers. Vaya pasando. Pase usted todo. Ah, pero que fai, home, pero que fai, se é a miña primeira vez? Un momento, Pancho, que igual nos pode ser de utilidade. Pa que? Non sei, pero oín esa frase en algunha película e sempre quixen metela, non? Oh, ¡lento! Para. No. Venga. Para. Para que se me está ocurrindo a mí unha cousa. Elas contrataron 3 strickers. Entón, se ven 2 strickers na máis, van desconfiar. Usted podería facer o que lle mandemos nós, basicamente porque senón abro a cabeza con este. Sí. E que teño que facer?
ten que facer usted o que fai sempre. Usted non é streaker, usted fai gode sempre. Desnudar, movimiento sexy, outro flashy, blue. A ver, o que leva facendo usted toda a vida, non? É fácil. Non é fácil, non. Di que é fácil e non é fácil, que non sei se poderei. É que son moi vergonzoso. Arre, carallo, como cambiou a cousa desde que morrín eu. Está o tipo de home que lle gustan mulleres, vaya por Dios. Pode ser un metrosexual. Que me estás contando? Pero que metrosexual, nin que narices. Son novato, é a primeira vez que fago isto. Por riba, os tipos que me ian ensinar están fora de combate. Moi ben, pois sí que nos vai ser útil, sí, cuidado, sí. Bueno, vamos a facer unha cousa. Usted síganos a nós, que nós de streaker sabemos un rato largo que estuvemos en Euro Disney. Usted veña con nós e síguenos. Venga, vamos para allá. Veña, preparaos aquí. Mira que sodes liantas, Veña, Concha, un día, home. Cantas desgracias ocorreron por esa frase. Bueno, que facemos? Comemos la tarta, non? Espera un pouco, que antes de probar a tarta hai que probar a carne. Pousa aí a tarta. Ai, que medo me das, Mónica, por Dios. Sentadevos. Ai, xa o poño aquí. Relaxadevos, collede aire, porque vos teño unha sorpresa. Que sí? Ai, que ¡Que medo. comece o espectáculo! Ai, que medo. Pero un pouco, señora, siénteseme. Sí, non me sexas Siénteseme aí. Señoras, las vamos a papar a todas menos a unha. Ai, Dios, eu marcho daqui. Que aí, moguijato, aguanta aí un pouco. Pancho, ti tampouco fuche tonto de todo, que fuche ti pa mellor está a beira da rubia. Bueno, coincideu así, hombre. Verdad que sí. Tú para estar muerto comer nada fruta que verdura. No, a mí ainda me tocou bastante ben, Bueno, córdese. Pola bella, vale? Córdese. Eu que fago, vou? Zumbelle a Frozen. Usted arrella Frozen, Non vale? sei, vale. Bueno, estamos listos todos. Prepárense que van bailar as perniñas. Que trouxo o iPod? O iPod que non trouxo. Perdicho. Dale música. Concha! É teu irmán, que asco! Señor, no bote, Bueno, irmão, non se sabe que non houve pruebas de ADN. Como perfeita. Este, supoño que será o que me imaginaba, o tipo raro. Por que me di raro? Cuidado, que teño meu público, Seredes sinvergüenzas. Concha! Bótalle unha bronca aquí a estes dous. Concha! Concha. Non aguanto máis. Que me o papo! Concha, por favor. Estás buenísimo. Estás buenísimo. Parece está meu Bertiño. Ai, papote vivo, vou te papar. Concha. Concha! Que?
Son Bertiño. A ti que fas aquí? Fíxeme pasar por stripper para ver o que facías aquí, nesta despedida de solteira. Que feo! Facerse pasar por streaker! Que feo, eh? Que feo! Concha, estou moi decepcionado. Non esa muller que eu imaginaba. Xa non caso contigo. Lo siento mucho. ¡Imbéciles! Frase, Pili, frase! Para aí! Cal é a frase? Pola vosa culpa! Aí está, para que xa ten! É unha señora maior, está a tratamento, perdonarlle. Di ahora. Non, si a frase me acordaba. Di. Pola vosa culpa, tontos, vou quedar solteira para toda a vida. Bueno, ahora que estamos aquí os 4, habrá que facer un trío, no? Digo eu, venga! Están os bois pajos, Os bois están pagos, venga, música! Teñan cuidado que se está mezclando a señal, está entrando os de Serra Moura para dentro. Moi buenas. Boas, desculpe, é aquí a despedida de solteira, verdade? Home, isto é un tanatorio. Si algo sabemos nun tanatorio, é de despedidas, non? Bueno, Hai un sitio onde nos poidamos cambiar. son os trickers. Sí, son estes. Somos. Foron ao barato tamén de todo, Espera un momento que vou coller a chave, vou coller a chave. Momento, teño aquí un sitio para que se cambien os streakers. Vai pasando. Pasa usted todo. Ai, pero que fai, home, pero que fai se é a miña primeira vez? Un momento, Pancho, que igual nos pode ser de utilidade. Pa que? Non sei, pero oín esa frase en algunha película e sempre quixen metela, non? ¡Lento! Para non. Venga. Para. Para que se me está ocurrindo a mí unha cousa. Elas contrataron 3 streakers. Entón, se ven 2 streakers na máis, van desconfiar. Usted podería facer o que lle mandemos nós, basicamente porque senón abro a cabeza con este. Sí. E que teño que facer? Ten que facer usted o que fai sempre. Usted non é streaker, usted fai gode sempre. Desnudar, movimiento sexy, outro flashy, blue. A ver, o que leva facendo usted toda a vida, non? É fácil. Non é fácil, non. Di que é fácil e non é fácil, que non sei se poderei. É que son moi vergonzoso. Arre, carallo, como cambiou a cousa desde que morrín eu. Está o tipo de home que lle gustan mulleres, vaya por Dios. Pode ser un metrosexual. Que me estás contando? Pero que metrosexual, nin que narices. Son novato, é a primeira vez que fago isto. E por riba, os tipos que me ian ensinar están fora de combate. Moi ben, pois sí que nos vai ser útil, sí, cuidado, sí. Bueno, vamos a facer unha cousa. Usted síganos a nós, que nós de streaker sabemos un rato largo que estuvemos en Eurodisney. Usted veña con nós e síganos. Venga, vamos para allá. Veña, preparaos aquí. Mira que sodes liantas, Veña, Concha, un día, home. Cantas desgracias ao corpo. Cello, é pantalón ou camisa larga? Pantalón. Pantalón, moi bien. Encantada, Un placer. Creo. Eu marcho.
vou buscar a torta e tamén vou á peluquería. Faltalle fai. Está loca, Púxese loca ahora mismo. Sí, a ver, Bueno, que sí. ¿qué tal entonces? Cuéntame, ¿qué tal por aí? Mira unha cousa, Pancho. A ti non te importará que fagamos a despedida de Concha aquí? Home, non, porque eu xa, ahora aproveitando que estou ao local baleiro, como non hai xente, señores, a la puta calle, venga, fuera, vámonos, vámonos, fuera, ala, vámonos. Xa faga aquí, teña aquí un reservado perfectamente. Se non teña aí tamén un cuarto oscuro e aceites de todos os colores. Pois un reservado viríanos moi ben, Porque, mira, non lle digas nada a tua irmán, pero contratei 3 bois. Por moi mal feito. 3 bois non vas a ningún lado. Os bois millor por parellas para tirar dos carros, Porque, no, a ver. Sí, no. E millor vaca. Eu traería vacas que dan leite. Son bois, son bois dos que bailan. Strickers, non? Aí está. Moi simpáticos os dous, pero xa imaginaredes que á noite non vos quero ver por aquí. Por favor, señorita, que se me perda a min nunha festa de mulleres desnudas rebozadas en aceite. Que se me pierda a min. Aparte, xe botan os mejores momentos de bamboleo. Non me lo pierdo, non me lo pierdo. No, Quedades avisados, Á noite non vos quero ver por aquí. moi bien. Hasta luego, Miss Rejilla 2014. Esa fulana, digo, esa señorita, non é a primeira vez que ve algo que quere. Pancho, Dime, cabariñas. eu teño un problema, porque eu, ao estar morto, teño que vivir no tanatorio. Hai unha forza sobrenatural que me impide salir deste local. A forza natural xa estou notando eu, apártate de mí, cabariñas. Igual son os gases, perdona. Vamos facer unha cousa. Tú viche que ela dixo que quería strickers. Pack Strickers Boys. No, strickers, de que bailan strickers. Sí. Acábaseme de ocurrir un plan perfecto. Que raro. Sorpréndeme que se te ocurra un plan, Pancho. Sí. Sí, acábaseme de ocurrir un plan perfecto. Sorpréndeme que se te acaba de ocurrir un plan perfecto. Vai. Xa pensei que non entraba, descarallo, que estaba aquí. Que tal? ¡Malditos chinos! ¡Concha! Esta televisión que compraste é unha mierda que non colle ningún canal. ¡Concha! A televisión que non colle maldito canal. Pero que televisión? É un microondas. Non che digo que non seña un microondas, pero que non se vexa nin a primeira cadena, por el amor de Dios. Pero ti eres tonto. A primeira cadena vese en todos os lados, caralho. Ti eres tonto ou redondo. Eu serei tonto, Concha, pero polo menos teño unha estética. Non vou facer a segunda parte de Frozen. Polo menos teño unha estética. Algo aí. Le dijo. Vamos a ver, Concha, pasache de ser Miss Desconjuntada 2014 a ser Miss Volantitos 2015. Pa onde vas, ese? Pa onde vas? Where you go? Pancho, Que? estou esperando polo meu mozo. Polo? Polo meu mozo. Cale un pouco a boca, que estamos falando aquí os que nos pagan. Bueno, se queren eso, non sigan falando tranquilamente. ¿Qué tal? ¿Cómo estamos? Bienvenido, un placer. Traigo-lles ahora un café. Café, ¿queréis? Café. Bueno. ¿Qué me decías tú? ¿Qué me decías? Aténdeme, home, que estou esperando polo meu mozo. Ai, polo mozo, encontrache a botella de frangélico. Te la papaste toda. Pancho! Te la papaste toda. Pancho! Dios. Respétame un pouco, por favor, Estou enamorada.
Ah, estás enamorada. Ah, xa sei de que foi. Cando fucho ao viaxe da Benidorm, non? Pois, condeuche ben o viaxe, trouxeche 2 toallas do hotel, 3 botijos e un mozo. Moi bien, bien o viaxe, sí, señor, bien. Foi un frechazo. Berto é o amor da miña vida. Aí estou de acordo contigo, Concha, que é o amor da túa vida, o primeiro e o último. E digo, unha cousa, espera, según un sopere de cataratas, déixate, acórdate que te está dicindo Pancho, Acórdate. Correron por esa frase. Bueno, que facemos? Comemos a tarta, non? Espera un pouco, que antes de probar a tarta hai que probar a carne. Pousa aí a tarta. Ai, que medo me das, Mónica, por Dios. Sentadevos. Ai, xa o poño aquí. Relaxadevos, collede aire, porque vos teño unha sorpresa. Que sí? Ai, que ¡Que medo. comece o espectáculo! Ai, que medo. Ai, Dios, eu marcho Pero un daqui. pouco, señora, siénteseme. Sí, non me sexa Siénteseme aí. Ai, Señoras, las vamos a papar a todas menos a unha. Ai, Dios, eu marcho daqui. Que te aí, moguijato, que te aí, moguijato, aguanta aí un pouco. Pancho, ti tampouco fuche tonto de todo, que fuche ti pa mellor tá a beira da rubia. Bueno, coincideu así, hombre. Verdad que sí? Tú para estar muerto que marche dá fruta que verdura. No, no, a mí ainda me tocou bastante ben, Bueno, córdese. Pola bella, vale? Córdese. Eu que fago, vou? Zumbelle a Frozen. Usted arrella a Frozen, Non vale? sei, Venga. vale. Bueno, estamos listos todos. Prepárense que van a bailar as perniñas. Que trouxo o iPod? O iPod que non trouxo. Perdicho. Dale música. Concha! É teu irmán, que asco! Señor, no bote, Bueno, irmão, non se sabe que non houve pruebas de ADN. Como te feita? E este, supoño que será o que me imaginaba, o tipo raro. Por que me dirra? Pancho, Dime. Berto é un home maravilloso. Atento, cabaleiro, un señor. Dime como é Berto. Pancho, Sí. Berto é un home maravilloso. Atento, cabaleiro, un señor. Que estás falando de mí sentar ao diante? Atento, cabaleiro, un señor. Ah, vale, é feo como la madre que lo parió, ¿no? É un señor. Eu tampouco, no, que son un pouco distinto, pero teño o meu público, É un señor como a copa dun pino. Aparte, Un muerto de hambre. ten a conta chea de moni. Cuidado, un notario. Oh, non entendo nada, a ver que pasa aquí. É notario. Aí é notario. Ah, vale. Normal, porque para ir contigo hai que saber dar a nota, Porque senón non é fácil, É unha cousa che vou a decir, Dime. Lévate ben con el porque nos imos casar. Madre vos casar. Vaya disgusto ya acabar dar a Camariñas. Co enamorado que estaba de ti, Camariñas, Dios mío, ¿verdad? Eu? Non, o que pasa é que dou un retortijón de botar gases ou algo. E cando te casas? Cando é a celebración, Concha? No, Non, mira, Camariña, estou
preocupada. E logo? Porque pola miña despedida de solteira. Ah, tío, que te ganas de despedir de solteros como teu irmán ao final, tío, que queres a mandanga. Ti sabes perfectamente que a min eso non me chista. Pero enrolláronse todas as miñas amigas, empeñáronse en facerma. Concha, as túas amigas en terrenas, eu todas. As túas amigas teñen 70 anos. Vada, a máis nova foi subcampeona de Europa en lanzamiento de dentadura postiza. Concha. Hola, Concha! Preparada para despedida? Ai, Pancho, creo que xa subín po ceo, Pancho, creo que xa subín po ceo. Acabo de ver Ah, vale, Concha. O sea que en vez de facer a despedida cas amigas, vala facer cas netas das túas amigas. Vas ir para a cárcel por corrupción de menores. Pero ti eres parva ou qué? Mónica, está comigo unha cataquese. Ay, Dios mío, palabra de Dios, te la vamos, señor. Bien. Con Pancho aquí, hermano de Concha, lo que quiera, le chupo un dedo, un xeonllo, un